Ben, pois imos entonces a continuar con Diego. Como os decía Diego, na actualidade traballa no restaurante familiar en La Molinera, en Lalín. Estivo traballando moito tempo con Pepe Solla, con quen comparte moitas veces, a veces tamén, showquíns e incluso grupo musical. Agradecerlle nada máis que porque hoxe que está aquí por dos motivos que o fan especial, porque o seu día libre e porque está no medio da tempada dos cocidos de Lalín, dos que La Molinera é un dos sitios referentes, co cual doblemente agradecidos porque nos acompañe hoxe. Diego, que nos vas a preparar? Bueno, pois eu cando me chamaron, eu estudei neste centro, eu veño encantado sempre, pero dime, Diego, hai unha cousa, que o tema son os produtos do mar. As palabras textuais foi, eu non sei, aí en Lalín e tal, eu dixen, home, en Lalín chega o camión do peixe tamén, non? Hoxe, pois chega o camión do peixe. Entón, imos facer, pois, dous pratiños de mar, un pouco, pois, cousas que estamos facendo agora no restaurante, e un pouco para ensinarvos, pois, un pouco a nosa idea, non? Dos pratos que servimos na nosa casa, ademais deses pratos tradicionais como o cocido, que é o que mellor facemos na nosa casa, sempre o decimos, ás veces ven xente a comer o menú de degustación, gustalle moito, non é labor comercial, decimoslle nós o que mellor facemos é o cocido. Se me ven un compañeiro e quero botar o Masterchef de pratos de menú de degustación, digo, ui, aí non me meto, pero se me ven unha señora maior e di, eu fago mellor cocido que a ti, eu digo, pase pa aquí e demostre, aí sí que me saco peito, non? É o prato que mellor facemos. E, bueno, eu estudei aquí, teño 27 anos, xa fará máis ou menos cerca dos 10, 11 anos que comecei a estudar aquí, estudante fatal, que sempre fun, non me gustaba estudar, non me gustaba traballar, só quería, bueno, o típico dun chaval de 14 anos, así un pouco rebelde, non? Entón, meu pai, pois, meteume pa a cociña do noso restaurante, que é a Molinera, non? Un restaurante familiar de 30 anos, xa de duración, e que agora estamos na segunda xeración. Eu, no mesmo plan, non facía nada, pelaba algunha gamba, desclaraba algún ovo, pero de repente chegou o meu pai un día e foi como se aparecera a Virgen, dixo, vamos pa Santiago a mirar a escola de hostelería, dixo, mi madre. Despois dun ano de arresto vou ir pa Santiago, vivir en Santiago, facer o que queira. A escola dábame igual, non? A hostelería, a verdade é que dábame igual. E, bueno, dixen, vou pa lá, vou a ser libre outra vez, tal, o meu aire. E nada, entrei aquí a este centro e comecei. E aquí realmente, pois, foi onde enganchei co oficio e onde me din conta de que isto era o que quería facer, non? E bueno, pois, aquí estamos hoxe, non? Anos despois, e moi contento de haber estado aquí. E nada, pois, casi imos ir un pouquiño ao tema. Nada, escollín o xurelo a pesar de que non está en comida agora, pois un pouco por o tema da cocción esta que é moi interesante, non? Vou no poñer a cocer xa para telo despois a punto e imos comezar ca navalla. A navalla, pois, é un produto que para nós no interior, pois, é moi cómodo de traballar a hora de vender, pois un pouco por como aguante, sobre todo por este prato, porque este prato, nós o que facemos para este prato, tan pronto entran as navallas, protexémolas moi ben e congelámolas. O que facemos co congelado é que rompa a fibra, non? Conseguimos que sexa, pois, a navalla ten esa tersura e aquí o que conseguimos, pois, é que sexa unha gominola, non? Así é unha textura moi agradable. Imos facer un guiso de navallas e algo máis. Este prato, cando presentamos na mesa, chamámoslo así porque leva tendós de tenreira. Imos facer un pouco o xogo ese dos tendós, pero claro, alguén dixlle tendós e di, mi madre, como vou comer eso? Pero dixlle callos e pídeche 2 platos, non? É un pouco buscándose guiso. Aquí temos o guiso de tendós xa feito. O noso carniceiro prepáranos os tendós, mándanos xa limpos. O que facemos é desangralos, pois collemos auga fría con moito xeo e deixámolos unha noite inteira. Entón perden un pouco esa sangre, se teñen algunha suciedade, lavámolos moi ben. E despois collemos nunha pota, o que collemos simplemente son os tendós, a auga, queimamos 2 cebolas na prancha e poñemos como un 5% do peso total de garbanzo a remollo.
e simplemente cocemos lentamente, é un produto que admite unha cocción moi longa, e de feito non é que admita, é que precisa para conseguir esa textura melosa. Simplemente con eso, non? Un pouquiño de sal, aquí no remate final do prato non haber nada máis. O que conseguimos é un caldo con unha xelatina pois super interesante, destes que se che quedan pegadiños, e xa poder ver a textura, non? Que é unha textura moi melosa. E nós o que buscamos pois é o xogo, é un xogo pois de visual, non? Se vos fixades, pois non é unha cousa tan distinta unha punta dunha navalla ca un tendón, se lle busca o corte, sobre todo estes máis clariños. Eu, cando xurda a idea do prato, pois chamei a xente pois dun pouco do mundo da gastronomía para preguntarlle, porque me parecía unha cousa demasiado lóxica e tiña medo de caer na copia, non? Porque parecía unha cousa tan lóxica que tiña ese medo, non? Entón, bueno, pois decidimos sacalo para diante e, de feito, é un dos pratos que máis está resultando. Como vendes, pois, hoxe non están conxeladas, viñeron hoxe, entón, pois, rebulen un pouco. E nada, o que facemos é cortar de maneira similar para buscar esa similitude así, non? Despois agora na parte visual. O caldo que obtemos, pois temos que ir probando un pouquiño e imos reducir todo o que poidamos. Neste caso aquí, pois xa temos ese caldo reducido a punto. Temos que ter conta de que o nivel de xogar ca temperatura. Hai que pensar que dende que sale dun cazo, pasámoslo a unha xerra, cae no prato no salón, pasa certo tempo, a temperatura vai baixando, se reducimos demasiado o caldo, imos topar que o cliente se vai comer unha goma, non? Ao final, no final do prato. Entón hai que xogar un pouco con esa ligazón. Incluso se nos tuviéramos que axudar de un pouquiño de mantequilla, pois estaría ben. E nada, simplemente pois o que colocamos sería así un pouco de navalla, un pouco de tendón, e xogando con ese efecto. Agora o que queremos é un pouco darlle máis matices. Teño por aquí unhas sobas. Debe ser por aquí xa. Bichas huevas, corre. Non perolín blanco. Aquí está, para darlle un pouquiño máis de salinidade ao prato, porque ao levar ese caldo, pois é moi fácil que coma toda o sabor da navalla. Temos unhas ovas de lubina, de robaliza, que facemos en Salazón, nós na casa. Facémolas ca bolsa e todo, e despois simplemente o que facemos é pelalas, non? Para que quede libre desa telilla. Con isto que queremos facer? Queremos dar un pouco máis de vida ao prato, non? Para que cando collas ese bocado das ovas, pois que teñas esa potencia de salinidade, esa potencia de mar, pero hai que pisar o acelerador, pero sin pasarse tampouco, non? Entón, collemos tomate, e para suavizar un pouco todo eso, pois o que imos facer vai ser sacar unha pulpa, non? Aquí o que buscamos é melosidade, buscamos unha concentración de sabor moi importante, pero que isto é unha entrada dun menú de degustación, non podemos tampouco matar xa o cliente nos primeiros pases, non? Senón para unha das cousas que nós tuvemos moito problema sempre é que temos unha cociña moi contundente, basada hai moito guiso, moita proteína, moitas horas, moito caldo. Entón é un tema delicado ese, porque ti pensa, non é mesmo elaborar un primeiro ou un segundo para un menú completo que elaborar un plato de 6 pases, non? Entón, pois sempre hai que ter en conta eso, que o comensal non pode acabar reventado de comer, inda que haxa xente despois que o busque, pois é mellor sacar con algo de segundas e non é a tónica xeral, é cada vez menos. Eu creo que cada vez a xente quere comer menos, probar máis variedade e comer menos. Non sei que opinas ti, pero eu é o que vexo. Traballei en varios restaurantes tamén que un pouco pasaba ese problema, sobre todo as noites, de que, claro, se te pasas un pouco de
cantidades e de contundencia, pois acabas moi cheo o menú e tampouco é algo bo, digamos. Sí, sobre todo eso supoño que pasan a xente que vai buscando este tipo de menú, non? Sí, aí está, buscas eso, pois salir comido, ben comido, pero salir ben, non? É un pouco. Entón, nós chegamos á mesa, pois, así, co prato así montadiño, cos seus tréboles para dar un pouquiño máis de acidez, a navalla xa en cru, o tomatiño para limpar un pouco, o salazón, e chegamos e decimos, guiso de navalla se algo máis, por se acaso hai algún que non lle entra así de primeiras, se pregunta moito, dixo, se non dixe espera, se non joroba a sorpresa, non? E nada, aquí o que buscamos é esa melosidade, textura, que che sorprende ese xogo do tendón ca navalla, a pesar de que o tendón é algo que está moito na nosa cociña, na galega, porque nos callos, nun charrete estofado, esa textura é moi reconocible, pero aínda así non é tan reconocible para moita xente. É unha das cousas que sorprende aínda, non? E buscamos sobre todo melosidade. É un plato que ti o tomas e encheche a boca e é super meloso. Esta sería un pouco da entrada e que define moi ben a cociña nosa. Define porque ten tradición, porque empregamos produtos locais, como pode ser unha simple erva apañada pois nun prado que aporta algo moi significativo no prato, e a contundencia e a tradición pois dun guiso, non? É un pouquiño o que buscamos. A nosa cociña, pois, penso que define moi ben este prato. É unha cociña ainda non formada de todo, eu levo 5 anos alá, as cousas, pois, levan bastante tempo facelas, cada vez parece que máis, e sobre todo se te exixes un pouco. E, bueno, do día de hoxe a cando comezamos, pois, por sorte, pois, foi cambiando moita cousa, non? Hai máis traballo, eso permíteche traballar mellor, permíteche máis comodidade e, bueno, a xente xa te vai conocendo, a xente achégase, non? Pero sí que é certo que hai que ser realista e saber onde estás. Eu, no meu caso, por exemplo, fago o que quero na miña casa, pero o que falábamos o tema do cocido, eu podría haber chegado á miña casa e dicirlle ao meu pai non, aquí non se vai facer cocido, aquí vamos facer todo cociña de diseño e nada, olvídate, se queres que me quede, quédome. Seguramente houbera haber tomado, non? Pero hai que ser realista e hai que xogar un pouco sempre ca identidade. Eu creo que o que tes cerca a túa identidade sempre vai ser o que te vai a diferenciar. A mí me chegou unha cousa do teu restaurante que eu creo que explica moi ben, que sirves dos tipos de grelo segundo o cliente. Sí. Conta eso, por favor. No cocido, estamos falando do cocido, non se sirve o mesmo tipo de grelo a todo o mundo. Sí, o cocido tradicional, pois unha das diferencias entre a cociña tradicional e a máis actual, pois os puntos de cocción, non? Aquí, ao final, pois temos unha navalla cruda, pois nos grelos, igual, hai xente, o tradicional do cocido é servir a verdura ben cocida, non cocía un pulpo, pero sí ben cocida, non? Sí que é certo que cada vez a xente pois pide o ese grelo menos cocido. Unha por gusto, porque ten outro toque amargo, e outra por textura. É certo tamén que é a función do grelo. Eu sempre digo que o grelo non é como unha guarnición típica. O grelo fai algo no cocido, non? Axúdache a comer toda esa grasa, incítache a comer máis, e máis está nun punto de cocción pois pouco feito, non? Pero neses aspectos, é como a se ve Manolo, eu sei que lle gusta, fágollo, pero se alguén ven e non conoce o sitio, non o conocemos, nós somos, nese aspecto, somos moi puristas. E non por decir, por ser rancios ni nada, é por decir de que fixemos probas, fixemos distintas coccións, e consideramos que non dimos mellorado ningún aspecto, non? O tema das coccións das carnes, moita xente pregúntache, como fai este tipo de cociña, pregúntache, oi, la carne la cueces a baja temperatura ou tal? Non, aí nese aspecto non tivemos nada que facer. E choca tamén porque eso, no noso restaurante ao mellor chegas e hai unha mesa de 5 que están tomando o seu pratiño de navallas e tendós, e ao lado está a mesa de 4 que teñen media cabeza de porco na mesa, non? É o bonito, non? Ao final, agora mesmo ten moito máis tirón o tema do cocido que outra cousa. É lóxico, porque como facemos o cocido en Lalín faise en poucos sitios en Galicia. Falamos de dar
certo volumen, non falamos de que ti podes ir á casa dunha persoa ou ao restaurante dun día, de alguén un día, podes facer o cocido da tua vida, pero que che faga 120 días ao ano, eso é onde está o mérito, eu penso, non? E sí que Sí, é pero así. digo en todo caso porque é unha fórmula, sobre todo para os alumnos, que unha forma de que se pode sobrevivir Claro. no restaurante facendo pequenos trucos para contentar a diferentes públicos, non? É dicir, que non ten que ser todo Claro, aí está. dun lado ou do outro. Eu cando comecei ali falaba con xente xa moi instaurada, xente preguntáballe ti que crees que debo facer, non sei que, preguntáballe, eu máis ou menos sabía por onde iba a tirar, pero hai que, se podes ter a sorte de xente con experiencia que te pode ter a confianza de que te apoyen e tal, pois hai que aproveitarse deso. E decían, é imposible que tú non podes tener un restaurante de tradición e platos modernos. E eu decía, por qué no? Hasta me marché medio indignado, un amigo, así, y yo decía, no, yo no estoy de acuerdo. Y creo que, vamos a ver, más menú degustación con cocido, eso ya para empezar no lo hay, eso está claro, porque empiezas con una sopa, en nuestra zona el cerdo está todo ahumado, del cerdo se echa absolutamente todo, salvo interiores, tienes ternera, tienes 2 tipos de chorizo, vamos, es un menú degustación y es un plato de quitar el sentido, ¿no? No por cantidad claro que es exagerado, pero hablamos de, no, es verdad, de que te comas una cabeza de cerdo, que pruebes distintos cortes y que digas, sabes, que te haga pensar, ¿no? Que al final te hace pensar, porque dices, de un corte así, ¿cómo pueden salir tantos sabores? Como de un simple proceso de curar, ahumar y cocer, que salga esto, ¿no? A mí es una cosa que me parece fantástica, ¿no? Aproveito antes do seguinte plato. Acláranos esa típica dúbida que aparece sempre en todas as mesas do cocido. Cantos sabores diferentes ten o cocido? Habría que contar, ¿no? Da cacheira din que é como a centola, que ten 4 ou 5 sabores, ¿no? Pero, claro, vos imaginades, chegades e tedes unha sopa, despois que si garbanzos, patacas, chourizo de carne, chourizo de cebola. Despois cacheira, que aí xa topamos 4 ou 5 sabores. O tema do lacón, cortes de carne, pois pode haber 6 ou 7. Perdeste, é un menú, nin David Muñoz fai un menú así de largo. Pero sí que é certo, non? Ao final viño facer peixe, estamos falando do cocido, eu xa sabía que iba a pasar isto. Pero bueno. E nada, eu traballei en Casa Solla, entón, pois, teñolle moito aprecio aos produtos do mar, sempre tuve moito apego aí. Cando cheguei ao meu restaurante, pois, apoiábamos moito neses produtos, unha por gusto e outra pois por comodidade, porque se tes certo volumen, pois é máis fácil, eu creo, facer un bo plato de peixe que facer sabendo que facer un bo plato de carne, non? Sempre tes máis complicación, unha vez dominas a técnica co peixe, pois cámbialo o formato, pero que o peixe sempre vas a topar nesa cocción, non? Podes cambiar o prato, podes facer unha cousa, podes facer outra, pero sempre vas a topar, dominando esa cocción, pois sempre o vas a topar ben. Nós agora o que vamos facer, pois unha cousa que intentamos sempre introducir nos pratos, no noso tipo de cociña, son os viaxes, non? As cousas que che van marcando ao final son os viaxes. Eu últimamente, por temas persoais, pois viaxo bastante a México, entón imos facer un xurel con cítricos e chile. E nada, aquí volvemos un pouco ao prato, ao tema de antes, o da hortas locais. Aquí traio o nabo do grelo, non é ni máis ni menos que o nabo de grelo. Cando se forma, pois é super acuoso, ten un toque amargo, un toque verde. Un rábano negro tamén, de hortas locais. É un nabo daikon. Con isto imos a facer un tartar, digamos, como a guarnición, non? Simplemente o que facemos, pois, nas proporcións adecuadas. Xa vedes como deixa o cuchillo isto, como suda moito. Non sei se se aprecia na imaxe. Pero solta moitísimo líquido, non? E nada, imos facer un tartar, simplemente. Cas proporcións, pois, obviamente, pois, do nabo do grelo imos empregar menos porque é un pouquiño máis forte. O daikon sí que é suave, podemos abusar un pouquiño máis del.
Estos son produtos que todas as mañás, pois, cruzamos a rúa, temos a Praza de Abastos, hai tendas que centralizan os pequenos produtores da zona e témolos ao alcance, non? E sorpréndenche, porque ao final dis, si, un nabo. Claro, vas a un supermercado, compras un nabo, está ben. Pero despois aí entra onde pode chegar a entrar a singularidade, que non pasa sempre, que porque sexa da casa, porque sexa de pequeno produtor, pode ser peor que o industrial, non? Pero normalmente, cando topas un produto que te fascina, por exemplo, este rábano negro é super rico, porque ten ese toque amargo, pero non é moi agresivo, entón, pois, fai un conxunto xeneal para este tartar. Despois, aquí fixemos a base dun aguachile, que é unha especie de ceviche mexicano. Aquí hai cebola morada, hai cilantro, hai xugo de lima, nos suavizámoslo un pouco con aceite de oliva e un pouquiño de chile habanero. Ao deixalo pois infusionar, pois a cebola queda así un pouco enchilada xa, un pouco chuchurría. Esta cebola pois ímola empregar tamén, non? Para que vai dar ese toque picante, ese toque cítrico, un pouquiño de color tamén, que lle vai moi ben. E un pouquiño de cilantro, non? Un prato mexicano, pois, o cilantro, pois, dalle esa vida. O cilantro é curioso porque é o típico produto que o probas a primeira vez e que dis que mal sabe isto, sabe a xabón, pero o probas a segunda e dis que mal sabe isto, sabe a xabón, pero vaste metendo nel, eu creo que chega a ser hasta un pouquiño aditivo, non? E nada, agora imos a mesturar. Imos poñer un pouquiño de sal. O noso picadillo do tartar, xa vedes que o rábano negro, pois, deixámolo un pouquiño así en triángulo para que se aprecie mellor. Que máis? Temos aquí un pó de chile, de lima, e leva un pouquiño de sal tamén. Imoslle poñer un pouco. Isto, cando vas a México, a froita, as verduras, pois de aperitivo fan un polvo parecido a isto e cómeno todo de aperitivo, así, non é cuestión cultural. Aí eu xa non entro así de tan heavy, non. Isto é unha emulsión que facemos a base de espiñas de peixe, unha gelatina de pescado, o famoso pilpil de Casa Marcelo, non? O que facemos é unha gelatina de peixe, collemos unha cabeza de espiñas de peixe, un poquinho de auga, envasámolas ao baleiro, cocémolas e despois con ese líquido pois quedamos unha gelatina natural pois cun sabor super interesante a peixe. Emulsionamos ese líquido cun poquinho de allo, con sal e con aceite de oliva e obtemos esa emulsión. E nada, a guarnición así pois xa teríamos a lista. O xurel estámolo cocendo. Aquí está a 52 graus, envasado ao baleiro, e depende un pouco de calibre, en torno a 6-8 minutos. Esta cocción, pois sí que para o restaurante hai que andar fino, porque sírvese temprado, ten que salir e salir para o comedor prácticamente, non? Hoxe aquí dá igual, porque non o vai comer ninguén. E o que facemos é, simplemente, cando limpamos o peixe, pois desespiñamos e deixamos a pele. Eu, por eso, a pesar de que non é tempada, pois quería que verades esta cocción, pois un pouco por eso, por un peixe con grasa, que cocemos ca pel, e que retiramos a pel unha vez cocida. De feito, cando o mellor punto que che dá, o mellor medidor de punto é este, sale a pel perfecta, non? Que conseguimos? A grasa está entre a pel e a carne, pois hai menos oxidación, prácticamente non hai oxidación, está rosiña de todo, a vista pois é moi agradable e queda moito máis xugoso, non? E nada, temos esa base de pilpil. Isto, ao final, é unha grasa, é como se tomaras unha mantequilla con sabor un pouco a peixe e un sabor a lima. Este vai ser como o fío conductor do prato, non? O prato sin isto, pois, a idea xurde sin isto, pero isto fai que sexa redondo o prato.
Hai moita acidez, hai picante, hai o cilantro, hai limón, hai peixe, sabes? Está todo disparado polos lados, e de repente chega o pil-pil, é o que fai que o prato sexa redondo. Supoño que eso funciona ben especialmente con peixe azul, non? É dicir, Sí. con eses peixes grasos. Sí. Peixe graso, emulsión, hai moita grasa, pero hai moita acidez, é o que procuramos compensar neste pratiño. E nada, poñeríamos o noso lombo. Escurrimos ben o tartar, é importante que mariñe un pouquiño aí cos cítricos e co chile, e retiramos ese exceso. Isto vai nos dar un pouquiño de textura e moito sabor ao noso prato. E terminaríamos cun pouquiño de sepó. E aquí estaría o noso xurelo mexicano, non? Moi ben. Eu penso que un día como hoxe os pratos pois son o de menos, non? Mostramos un pouco o que facemos nas nosas casas, pero os pratos son o de menos. O importante, eu son un chavalín aínda, pero o importante é que aquí na escola, que a xente que veña á escola, a min a xente pregúntame, oye, que será mellor que vaya para a escola ou que vaya mellor de prácticas para un restaurante ou tal. Eu sempre digo que a base é moi importante, non? Aquí parece que, claro, o que falamos, o que está en boca de todos, o tema que está todo de moda, a tele, todo eso, a cociña está moito de moda. A escola eu creo que é básica, non? É a base, aquí vais a aprender a base, se ao mellor chega a certo punto do ciclo ou da carreira que estés facendo que se che empeza a facer pouco, eso é bo síntoma. Ti tens que acabar, ter unha titulación, facer as túas prácticas, e aquí tens que aprender a base. Eu, por exemplo, cando estudiaba, traballaba a vez, pois, oye, pois, notase tamén, non? Se ves que te aburres moito, pois, ao salir de estudiar, vas para unha cociña, e despois deitas hasta as 3 da mañá, e ás 8 volves para o colexio. Pero eu creo que o máis importante, a escola de verdade para un cociñeiro pois está o salir, non? O salir da escola é cando te vas dar conta de verdade se topaste ca realidade, non? Se isto é para ti, e sigues en formación continua. Ninguén para de aprender neste oficio en ningún momento, eu creo. Cada vez penso que cando vas sabendo máis cousas daste conta de que menos sabes, porque ves o traballo de outra xente, e sobre todo de que é moi importante que cada un o seu papel que o aproveite ao máximo, non? É a maneira de diferenciarse, e as cousas ás veces que tes cerca, pois non lle das valor, e son as que te fan auténtico, non? E nada, agradecervos todos que viñeras, e encantado de estar aquí con vos.